A Garda Civil detivo en Boiro a 4 persoas como presuntas autoras de 5 roubos con violencia e intimidación cometidos nos últimos meses no casco urbano da localidade. A operación permitiu desarticular un grupo delituoso asentado no municipio, que actuaba con extrema agresividade e empregando armas brancas para ameazar as súas víctimas. A investigación comezou no mes de decembro tras un primeiro asalto a unha vivenda no que os autores accederon pola forza para roubar cartos. A actividade criminal intensificouse a mediados de xaneiro con varios feitos especialmente violentos. Nun dos episodios máis graves, os asaltantes irromperon nun domicilio, reduciron e ameazaron aos moradores e causáronlles lesións mentre se facían con diñeiro en efectivo. Para os detidos tamén protagonizaron roubos na vía pública, atacando con violencia a 2 mulleres de idade avanzada e a unha parella de viandantes que precisou asistencia médica. A cadea de delitos rematou cun atraco a un establecemento comercial de Boiro, no que o principal investigado ameazou ao propietario cunha navalla, mentres outro dos implicados vixiaba no exterior. Segundo a Garda Civil, o principal sospeitoso participou directamente en todos os roubos e en todos eles utilizáronse armas brancas como método de intimidación. Unha vez finalizadas as dilixencias, os 4 detidos foron postos a disposición xudicial. 2 deles xa están postos en liberdade e outro ingresou en prisión.